O lume orixinábase ao redor das 7 desta mañá. Un particular foi o que alertou o 112, que rapidamente mobilizou ao lugar os equipos de emerxencias. Sobre as 7 menos 10 da mañá avisou o 112 de que estaba ardendo un vehículo no lugar da pousada en Araño, xusto empezar a reta do Araño. Despois unha dotación de bombeiros a todo lugar, e ao chegar ali o que estaba ardendo eran 4 vehículos que estaban estacionados, que pertenecían a un taller ali dali preto, e que estaban ardendo. O noso traballo consisteu en apagalo. Estivo a Garda Civil, a Policía Local de Rianxo na zona, facendo as pesquisas necesarias, aínda que todo apunta que foi un feito provocado. Dos 4 vehículos, 2 quedaron completamente calcinados e 2 parcialmente, e xa che digo, ahora está a Garda Civil facendo as investigacións pertinentes. A intervención rápida dos bombeiros evitou que o lume afectara tamén a outros vehículos que estaban estacionados no lugar. Afortunadamente, ademais destes 4 vehículos que resultaron afectados, había máis vehículos preto que gracias ao traballo dos equipos de extinción, pois conseguimos que non se viran afectados, e só, como che dixen antes, 4 vehículos, 2 completamente calcinados e 2 parcialmente. Ata o lugar do suceso desprazouse tamén a Garda Civil, que abriu unha investigación para tratar de aclarar todo o acontecido. Unha investigación que poucas horas despois, tras o visionado das cámaras de seguridade do taller, deixou entrever que se trataba dun lume provocado, procedendo primeiro á identificación dos presuntos responsables e posteriormente á súa localización e detención. Unha labor na que os axentes do Instituto Armado tiveron tamén a colaboración da Policía Local de Rianxo.